Un dos proxectos anuais da Asociación Fotográfica O Potiños, Pon unha foto na rúa, está exposto no baixo da rúa principal. Todos aqueles que pasaron polo decorado instalado nesa data poden ver os seus retratos. Este ano, ca alta participación cidadá, fixeron máis de 500 imaxes e 100 delas foron as escollidas para ser expostas. Estarán aí durante todo o mes de xullo e na primeira quincena de agosto serán entregadas aos fotografiados. Temos na rúa principal, no baixo do edificio Ramón, unha exposición das fotos que fixemos o día de Pon unha foto na rúa. Como sempre, todos os anos celebramos a Festa dos Museos, que é un tema global, e nos facemos todos os últimos domingos de cada mes de maio unha festa de fotografía que pon unha foto na rúa. Facemos un pequeno escenario na Plaza Maior e ali facemoslle retratos a toda a xente que ven. Curiosamente, pois todos os anos temos que andar chamando a xente para que veña, pero xa estes dous últimos anos, como xa é unha data que está consolidada, pois non hai problema. Este ano fixemos máis de 500 retratos, 500 fotografías, e escollemos 100 delas para que son as que están publicadas. Van estar durante todo o mes de xulio expostas ali, e na primeira quincena de agosto pois vamos regalar a xente que fixo de modelos. É unha actividade moi interesante de Potiños que ten moita relevancia porque ten moita aceptación e danos a conocer. Eu creo que é o único sitio en toda España que se fai, polo tanto, pois nos estamos moi contentos e moi ledos de que siga tendo a importancia que ten.